intervención da señora Vázquez Berao tamén con por 5 minutos flexibles. Sí, grazas, presidenta. As teimas da oposición, sinalou, pero é que sucede que non son teimas, son datos, a respecto da lingua, por exemplo, se lles parecen vos datos lingüísticos que un 10% de nenos e nenas de 5 a 14 anos entendan pouco ou non entendan galego, pois vaya, a nos, pois eso é como vivir nos mundos de yupis, así que ter un pano diante dos ollos. Non, ou escribir pouco ou nada en galego 30% das mesmas. Aí está porque falamos da desgaleguización que provoca o ensino, pero en fin, non o queiran ver. Tamén os datos de libro e lectura e a caída de lectura en galego tamén son importantes. E nos dicimos que a lingua é un elemento esencial. Vostede falaba do xacobeo, sí, como elemento vector que permite integrar, que permite integrar unha serie de políticas, pero que a lingua tamén é, non entendemos como non a poñen ao mesmo nivel, porque evidentemente non só estamos a falar dun elemento cultural de primeira orde, senón tamén de emprego, estamos a falar tamén de internacionalización, onde está por iso nestes orzamentos ese impulso á Lei Paz Andrade, por exemplo, pero tamén pois quedaron no tinteiro unha serie de cuestións. Tampouco me dixo que actuacións hai de accesibilidade universal nos museos. Penso que foi algo que non saíra nesta comisión e vostede pois di que sempre temos o mesmo discurso. Non sei, diso non dixo nada. En canto a Ribeira Sacra, anunciaron un plan de investimentos e anunciaron que iba a estar desglosado. Non é un plan de xestión sin investimentos. Eso foi o que anunciaron ali na Ribeira Sacra. Pero é que se precisan, son necesarios para cadar un certo mínimo de rigor nesa candidatura a Patrimonio da Humanidade. Porque, mire, na Ribeira Sacra, non sei se ven as fotos, pero están espoliando pedras de mosteiros medievais, ou esta igrexa está a pé do camiño de inverno, está chea de rodas, de neumáticos, é o que sucede na Ribeira Sacra. E así podería seguir indefinidamente. Claro, está moi bonito decir candidatura a Patrimonio da Humanidade sen un plan consensuado de investimentos e de actuacións prioritarias, porque a realidade do país, e non é só na Ribeira Sacra, é esta. Son tesouros caindo a cachos e cheos de quincalla, non? Logo, estamos a falar da profesionalización e vostede mesmo me responde o que lle decía. Eu só atopaba ese investimento no Centro Superior de Hostelería, pero non nos parece que seña suficiente. En canto a Xacobeo, en ningún momento dixemos, ningún dos grupos, penso, que fora un feito illado, senón precisamente o que reclamamos é que pois ese xacobeo sirva para manter os camiños históricos, os trazados históricos que moitas veces se deterioran en detrimento de outros trazados, ás veces con intereses particulares detrás, a calidade turística, os bens culturais, a nosa historia, facer que seña realmente un vector, como vostede din, de actuacións globais que permitan pois un mantemento de toda esa riqueza cultural. E nos ligámoslo á lingua porque nos parece esencial, porque nos parece que é un elemento tan importante de proxección mesmo do propio país fora del. En fin, eu cando lle pedía orzamentos territorializados é que non atopo ao nivel de desglose e pásame noutras consellerías que os atopan os deputados e deputadas do PP. Poderánme decir se saben ler mellor os orzamentos que a min. Seguro que sí, polo menos desta consellería na que son novata, pero é que ás veces pois eso é unha falta de respeto institucional porque se veñen os orzamentos e se poden desglosar ata determinados niveis, eso debería ser unha obriga, esa transparencia. En fin, que a nos o discurso de que a lingua está ben, de que a lectura está ben, de que a cultura en global está ben, non nos vamos, non nos convence, o mesmo que xa tamén dixeron as voceiras e voceiro a respecto da falta de desenvolvemento da lei da Agadic e tamén pois a cidade da cultura que omiten constantemente que está absorbendo fondos que son de I+D. E iso é unha realidade tamén. E por último, tampouco atopo nestes orzamentos un impulso á necesaria memoria democrática. Podían tamén aproveitar dicir que van facer con San Simón e con ese elemento que coñecíamos estes días de permitir pois unha celebración festiva terrorífica, non? Entre aspas, nun lugar que realmente sí foi terrorífico para moita xente, que ten que ser un lugar de memoria.
Moitas grazas, señora Berau. Asústase vostede o tempo 100%. Señora Rodil, 5 minutos flexibles.